Hoy una amiga me contó que la palabra recordar viene de volver a pasar por el corazón. Sé que suena cursi, pero piénsalo. Es una habilidad increíble. Como cuando haces un viaje especial, de esos que permanecen en tu memoria. Años más tarde estás a lo tuyo haciendo tu vida a cientos de kilómetros de allí. Y de pronto algo trivial, como un sonido o una imagen, ¡chas! Viajas en el tiempo a ese lugar, a ese instante concreto. Y todo vuelve de golpe a tu cabeza. El olor del bosque, la vista de aquel sitio impresionante y la gente, claro, las personas con las que compartiste todo aquello. Alguien que te pregunta, antes de que te hayas ido, ¿cuándo vuelves? De alguna manera, ese lugar se va contigo. Te ha cambiado para siempre. ¿Y qué pasa si entonces haces esa llamada? Te sacas el billete, avisas a los amigos de que vas para allá, en busca de momentos que en el futuro consigan emocionarte de nuevo. Me estoy yendo por las ramas. Solo quería saber cuándo vuelves. Cando volves, moi boas tardes. Bueno, que maravilla, alcalde, iniciamos este percorrido. Hoxe imos facer unha viaxe, non? No tempo, nas virtudes que ten esta provincia e, ademais, alcalde, nun lugar privilexiado, neste Pazo. Sí, exactamente, un pazo que ten moita historia. Bueno, eu agradezco a todos os asistentes pois aquí ao meu concello, un concello do interior, e bueno, en especial pois a Diputación de Pontevedra que pensara pois en un concello que ao fin e ao cabo pois temos as nosas virtudes tamén como o que teñen a costa tamén. É que é un fito importantísimo, seguimos avanzando, alcalde, rodeados de tantos amigos, de compañeiros, de xente do sector. Hoxe que estamos, ademais, de celebración. Alcalde, é un fito importante que Moraña sexa escenario hoxe, ademais, este Pazo, dunha gala tan importante como a que hoxe nos concita a todos aquí, non?
Sí, exactamente, unha gala, bueno, pois bastante importante, en este caso, como comentaba, pois importante creo que é a primeira vez na historia pois que esta gala pois se fai un concello do interior e, bueno, pois é de agradecer que sexa así. Reivindicar o interior, reivindicar, imos ao escenario, alcalde, todos os motivos que temos para visitar a provincia de Pontevedra, que moito máis que costa, que son todas estas virtudes. Bueno, antes de nada, moi boas tardes a todos e a todas. Eu, bueno, son Rocío Delgado, viguesa de corazón, así que estou feliz, a verdade, de acompañarvos a todos vostedes nesta gala. Pido, en primeiro lugar, pois un aplauso aquí pro alcalde, hoxe, anfitrión, Sito Gómez, alcalde de Moraña, co que imos a charlar sobre todos estes motivos que nos reúnen aquí. Quero saudar tamén as autoridades que hoxe nos acompañan. Presidente da Diputación de Pontevedra, Luís López, benvido. E, por certo, parabéns por este vídeo que tantas alegrías nos está dando a nivel internacional, esta campaña, con premios internacionais en Xapón, en Sudáfrica. Felicitación que fago extensiva, por suposto, a deputada de Turismo, que se nos acompaña, Nava Castro, e tamén o director da Axencia de Turismo de Galicia, José Manuel Merelles. Benvidos a todos e benvidos tamén, por suposto, a todos os compañeiros que facedes posible esta marca Galicia, esta marca Pontevedra. Felicitación moi especial neste evento, por suposto, para todas as empresas distinguidas este ano co selo SICTEZ. Vos sabedes o que custa obtelo. Hoxe faremos un aniversario moi especial para todas as que cumprides este 20 aniversario con este selo. Un aplauso moi forte para todos. Estas empresas que contribuídes a facer este selo de calidade máis forte, cada día mellor. Alcalde, eu non sei que destacaría, Sito, destos atractivos que fan tan especial a nosa provincia de Pontevedra. Sí, pois nada, son atractivos que, bueno, moitas veces pois descoñecemos, principalmente pois cando se fala das Rías Baixas, pois todos coñecemos pois os concellos da costa, pero desconocemos pois o bonito e o encanto que teñen os concellos do interior. Encantos como pois patrimonios culturais, festas, romerías, bueno, pois ese é o que... No caso de Moraña, por exemplo, temos que falar da gastronomía, non? Exactamente, é un aliciente que, bueno, no noso concello, pois a nosa romería, a nosa festa que nos fai a conocer, xa en ámbito nacional, como é a festa do Carneiro Espeto, que se celebra pois o último fin de semana do mes de xulio, e cal, pois, invito a todos os asistentes aquí que veñan a disfrutar desa festa, que ao final, pois o que, como di o lema, o que ven sempre volve e repite. Pois con esta invitación, alcalde, moitísimas grazas por facernos aquí de anfitrión neste percorrido. Moitísimas gracias a vos. Moitas grazas. Un aplauso forte pro alcalde. Bueno, hoxe o obxectivo é que vivamos unha gala bonita, participativa, con todos vos. Hoxe aquí, o obxectivo tamén é facer un paseo interactivo con convidados por todos os atractivos que ten a nosa provincia de Pontevedra. Faremos incluso unha viaxe polas estrelas, falaremos das campás, dos sons, en fin, o obxectivo que pasemos un bo rato aquí todos xuntos e todas xuntas. Hoxe é un día ao final de celebración, de reivindicar ese selo de calidade que todos vos, co voso traballo, facedes posible. Gustaríame, en primeiro lugar, convidar a este escenario charlar coa deputada de Turismo, Nava Castro, para que pido un aplauso. Benvida, deputada. Bueno, eu creo que citas como esta entendo que tenden tamén como un punto emocionante, non? Sí, claro, sobre todo, bueno, pois sentíndonos orgullosos e orgullosas, bueno, boas tardes a todos e a todas, presidente, deputados, compañeiros da Deputación, así como as autoridades, pero sobre todo o sector, non? É un momento pois de celebración, de darlle as grazas e de recoñecemento, non? Porque ao final os grandes anfitrións son todas esas persoas que están aí, que normalmente pois son persoas anónimas, pero que son os primeiros que
te achegan con un sorriso, no? Dinte benvido, benvida aquí a nosa terra de Rías Baixas. Deputada, como definiría o momento no que se atopa, non, Rías Baixas como destino turístico? Pois é o momento, creo que máis doce de todos os que vivimos, dende hai moitísimos e moitísimos anos que se ven pois desfrutando de turismo en Rías Baixas. E o mellor momento do que nos atopamos e, sobre todo, pois tendo en conta que somos os que salientamos dentro de pois esa España verde e, sobre todo, un dos destinos pois mellor elixidos e mellor categorizados. Antes o apuntabas ao alcalde, non? Que importante reivindicar a potencia que temos no interior da provincia de Pontevedra, non? Como incentivo tamén para visitarnos. Bueno, es que eu levo tempo no mundo de turismo, pero imaxes como a esta, sinceramente, ou vídeos como a este, que transmiten todo, eu creo que sentímonos todos e todas orgullosísimos do que temos, do noso e, sobre todo, desa paisaxe que en realidade non é ficción, senón que realidade e da que podemos desfrutar e dunha maneira pois tranquiliña, non? Sen presas, que agora pois vai todo o mundo rapidísimo e, sobre todo, bueno, vendo o que pasou onte, pois somos, xa ves, están aquí a pesares do que pasou onte. Efectivamente, que sorte tivemos, liberarnos efectivamente dese apagamento para estar hoxe todos aquí. Pois moitísimas grazas, deputada, por estas palabras e a disfrutar hoxe deste momento de encontro. Moitas grazas, un aplauso forte. Bueno, pois con estas palabras e con este orgullo creo que estamos listos xa para comezar con esta viaxe. Se lles parecimos a empezar por unha viaxe sonora, non? Porque se falamos do repicar, non? Das campás, falamos tamén dunha sinal de identidade moi nosa, dun son que recoñecemos xente e que ademais ten asinatura firma propia. Vexa. Antigamente a campana tiña a función, pois como hoxe o WhatsApp. Calquer circunstancia que ocorrira na parroquia, había un toque predeterminado a ese tipo de aviso. Non sei cantos anos fai que a familia se dedica a fundir campanas. O que se sabe é que chegamos no ano 1630, antes eran nómadas. Viñan avanzando polo norte de España, montaban o forno e facían as campas dunha contorna, unha vez que as tiñan rematadas, pois seguían avanzando e así viñeron hasta que pararon aquí en Arcos da Condesa. Son Chicho Ocampo, son un artesán que se dedica a facer campás. Somos o único taller que se dedica a facer campás de forma totalmente artesanal. Nos diferenciámonos moito no proceso de fabricación de campás porque fabricamos os moldes en barro. Fabricámonos á man todos, son únicos, non hai dúas iguais. Esos moldes, unha vez que están feitos, temos que levar ao pozo de fundición e enterrámolos. Así, unha vez que os enchamos de bronce, ese bronce vai secando lentamente e proporciona a campana máis durabilidade. Os turistas, cando veñen, como sempre deixamos entrar a todo o mundo, pois acércanse. Chama moita atención o tema de cando estamos fundindo, ver correr metal, para encher os moldes. As campanas duran 200 anos, se non fun eu que nas fixo, foi a familia, entón, pois, temos prácticamente en todos os campanarios. Pois eu estou moi orgulloso do traballo que fago, porque, sobre todo, por manter unha herdanza de dos meus pais e dos meus abuelos. Sínteste un pouco responsable de manter a tradición. Qué maravilla, quiero pedir a Chicho Ocampo, por favor, que nos acompañe en este escenario. Noraboa. Estou me acordando agora das palabras, non, que dice antes a deputada Chicho, que nestes tempos onde vivimos tan a prisa, non? Que maravilla que haxa xente que nos visite e que valore
o voso traballo, este son que, por outra banda, está xa recoñecido, non, pola UNESCO como ese patrimonio inmaterial da humanidade, non? Sí, home, pois é un orgullo que recoñezan o traballo dun, bueno, con ese sello que nos puxeron de patrimonio inmaterial, pois a verdade que colleu un pouquinho de auge e a xente apreciou máis. Facíame gracia aí no vídeo que dicías que as campás, o son das campás, era como os WhatsApps de agora. Por que o dicías? Home, antigamente era unha forma de comunicación que pois había toques distintos para indicar distintas cousas. Por exemplo, había o toque a treboada que se tocaba nos pós mariñeiros para avisar a xente que se recollera que estaba no mar. Había o toque a lume. E, bueno, despois todos os toques litúrxicos, que nacemento, defunción, todos esos. Como tocaban as campás e como eran ese modo de aviso, as campás que tamén lle rendiron homenaxe grandes escritores que temos en Galicia, porque seguro que se me escoitan estes versos, non? Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, mórrome de soidade. Claro, de quen son estes versos? Non sei se alguén se atreve a lanzarse. Dúas opcións, Rosalía de Castro, Eduardo Pondal. Alguén fai unha aposta, ti seguro que o sabes, Chicho. Alguén se lanza, de quen son estes versos, Campás de Bastavales? Alguén se atreve? Rosalía, efectivamente, non? A gran Rosalía de Castro. Eu non sei se é un orgullo tamén que unha grande como Rosalía recollera, non? Nos seus versos estes son. Para nós, claro, que é un orgullo que son das nosas campás e inspiraran a Rosalía para escribir esos versos, pois é un gran orgullo, lógico. Parece que poñamos un pouco a proba se distingue, non? Os nosos convidados de hoxe son das campás, porque eu sei que ti seguro que sí, pero se facemos unha proba escoitamos un son de campás que, como nos estaba dicindo Chicho, pola súa tonalidade son moi diferente unhas de outras. Por exemplo, se escoitamos este son, a ver se podemos. Claro, para ti este son non ten segredos. Non, eu coñezo ben. A que templo pertence? Pois estas son as campás da Catedral de Madrid, da Almudena, que cumpriron o mes pasado 25 anos que as puxemos. E cal sería a súa peculiaridade? Bueno, son campanas moi grandes, entón, aparte, a campana que se fai a man artesán, o que fixo toda a vida, notase das campás industriais que hai pola zona. Ese son, que maravilla. A ver, escoitamos outro. Este, a ver se alguén o adiviña, porque este non é de Madrid, este noso, moi pretiño ademais de aquí. Imos a escoitar outro son de campás, a ver se alguén aquí na sala identifica de que igrexa ou catedral é. Imos a escoitar. Alguén se atreve? A ver, unha pista, é moi pretiño daqui? Sí, na provincia. A ver, alguén dixo algo? Por aí temos unha posibilidade. Alguén máis se lanza con outra opción? Non. Acertou? Pois non, son da... Era complicado, A que templo pertence? Son da Concatedral de Vigo. A Concatedral de Vigo, E que peculiaridade ten este son? Bueno, pois o mismo que as da Almudena, notase que foron feitas artesanais e notas o tamaño das campás. Ten que ser son campás catedralicias, que se di, non son campás de capela nin de igrexa, notase. Pois unha pasada, e sobre todo que dicíamos ao inicio que esa xente non que vos escoite, que escoite a vosa historia e que este interesada non en coñecer máis sobre esta tradición que non pode desaparecer, non? Bueno, intentaremos que non. Pois moitísimas grazas pola túa labor e por ensinarnos tantas cosas interesantes. Gracias a vos. Un aplauso moi forte. Gracias. Bueno, pois visitando a provincia de Pontevedra podemos facer un paseo sonoro como este que nos explicou agora Chicho ou tamén facer unha viaxe, mirade, polas estrelas. Más del 70% de la población nunca ha visto la Vía Láctea.
La gente mayor viene y dice, ya no recordaba de verlos desde que yo era joven. Los niños se asombran un montón y es algo que nos llega mucho. Yo creo que esta experiencia sería ideal para toda persona que tiene un mínimo de curiosidad por un observatorio astronómico o que alguna vez ha mirado al cielo, la luna o las estrellas y ha dicho, ¿y eso qué es? Soy Mónica Pereira, me dedico a la observación astronómica. Estamos en el Observatorio de Forcadell. Forcadell justamente es un buen destino para ver las estrellas porque tenemos pocos focos de contaminación lumínica. Cuando vienen aquí toda clase de personas, tanto familiares, niños, grupos de amigos, lo que se va a encontrar son 3 partes muy diferenciadas. Una de orientación, de planisferios, qué se puede ver, qué no. Luego vamos a entrar y explicamos con una proyección qué se hace en el observatorio, cómo trabajamos. Y finalmente subimos a la cúpula y allí es una experiencia inolvidable ver el telescopio, estar dentro, cómo se mueve la cúpula, cómo es la fotografía con este tipo de telescopios más profesionales. Y finalmente, si el tiempo acompaña, siempre os hacemos un paseo por las constelaciones y las estrellas. Aquí se hace muchísima divulgación, pero de una manera que llega, que luego la gente recuerda con mucho cariño. Mi trabajo me apasiona, me encanta la divulgación, me encanta transmitir la pasión que yo tengo por la astronomía, pero desde luego lo que más me gusta, una de esas sensaciones es cuando terminas y te dice la gente, cuéntanos algo más, o se quedan callados esperando a que cuentes algo más. Con eso yo me voy contenta y con el corazón calentito ya a casa. Acompáñame, Mónica, por favor. Bueno, Mónica Pereira, benvida. A verdade é que unha maravilla escoitar a xente como a ti que sodes tan felices divulgando, non, e ensinándonos a todos, non? Grazas, a verdade é que para min isto é unha paixón, é un prazer. Todo o que poidamos facer para poñer unha estreliña en cada persoa que se interese polo ceo nocturno, polas estrelas e o que hai ali, é para min o mellor do meu traballo. Esa satisfacción, sí, non, que totalmente. dicías. E claro, a xente que se achega aí a Forcadell, a eses paseos nocturnos, que é o que pode observar? Bueno, por suposto, podedes observar lúa, planetas, obxetos do ceo nocturno, pero o que ten de particular este destino é que ten moi pouca contaminación lumínica. Iso permítenos ver a Vía Láctea, como comentaba no vídeo. E a Vía Láctea é ese punto extra no percorrido polas constelacións e as estrelas que os facemos. E hai moi pouquiños destinos nos que se poida ver algo como isto. Eu de verdade convídovos a que vayades a estes puntos de pouca contaminación lumínica. E isto é todo o que podemos ver no ceo nocturno? Pois non, a verdade é que non, porque o ceo tamén ten eventos, como este maravilloso evento de hoxe, e, por exemplo, hai choiva de estrelas, hai cometas incluso, como, por exemplo, este de aquí que é o NEOWIS, víase dende Forcadell así a simple vista. Entón, o ceo nocturno sempre ten algo que ensinarnos, sempre. E claro, os expertos tendes que axudarnos os que non entendemos a descifralos, non? Porque claro, ás veces custa entender se non imos acompañados de persoas como a ti. De feito, pómolos a proba eles tamén, como fixemos antes con Chicho. Bueno, a todos, eu inclúeme. Imos a ver unhas imaxes aquí nesta gran pantalla que temos, que a xente ten que adiviñar de que constelación se trata, porque ten unha forma moi característica. Veña. Damos 3 opcións entre Andrómeda, Casiopea ou Pegaso. Temos que adiviñar... Aí, por ali alguén xa dixo algo. Casiopea por aí. Casiopea. Teno claro, Clarísimo. Neste caso, temos que dicirlles que acertaron, non? Totalmente, non era boa. Acertaron, un aplauso, efectivamente. Bueno,
E por que tan claro que Casiopea? Casiopea é unha constelación moi recoñecível, justamente porque fai unha imaxe de W. Está moi preto tamén da nosa estrela que marca noso norte, a estrela polar, e, polo tanto, é fácil identificala. Moi ben, moi ben. Era boa, de verdade. Entón, como dice, a ventaxa destes paseos nocturnos é que grazas a que temos este ceo sen contaminación, son visibles estes fenómenos, non? Sí, por suposto. Casiopea é unha desas que ten estrelas moi brillantes, polo tanto, vanse ver sempre. Ademais, están nunha zona do ceo que vese todo o ano, chámase así circumpolar, e, polo tanto, é fácil recoñecela porque está sempre ali. Pero hai outras cuyas estrelas brillan pouquiño, é difícil de velas, entón, esas sí que necesitamos uns ceos sen contaminación lumínica. Un ceo sen contaminación e logo pois xente así maravillosa que nos lo explique. Moitísimas grazas, Mónica, por acompañarnos, porque isto é só un petisquiño do que podemos ver anaquiño de nada, neses anaquiño dun pedazo dun trozo. Pois un aplauso moi forte para Mónica. Grazas. Grazas por acompañarnos e seguimos facendo esta viaxe por máis motivos para visitar a nosa provincia de Pontevedra. Neste caso remontámonos miles e miles de anos atrás. Vexa. El interior de la provincia presenta una ventaja con respecto a la costa. Debido a que es menos conocida, tiene más posibilidades de ofrecer sorpresas a los visitantes. Todos aquellos que quieran conocer arte rupestre al aire libre, que es el más accesible, sin duda la provincia de Pontevedra es uno de los lugares más destacados ahora mismo. Soy Manuel Santos Estevez, soy arqueólogo del Instituto de Ciencias del Patrimonio del CSIC y soy especialista en arte rupestre. Los petroglifos son grabados rupestres realizados sobre rocas situadas al aire libre. Nos hablan de la existencia de manifestaciones artísticas de hace más de 6.000 años. Algunos petroglifos seguramente sean mapas que representan el territorio. Otros, en cambio, son escenas mitológicas, donde los ciervos y los caballos tenían un papel destacado, y otros hacen alusión al mundo de la guerra. Los petroglifos del interior de la provincia están en lugares montañosos, de relieve agreste, donde se dedicaban a la caza y actividades rituales. El área arqueológica de Tourón es una de las más destacadas por la gran cantidad de grabados rupestres, que es fácil de acceder, de observar, y después son ricos iconográficamente. Campo Lameiro presenta quizás la mayor densidad de grabados rupestres de Europa, posiblemente por su localización geográfica, que es un punto de encuentro entre la costa y el interior. Debió ser algún lugar en el que la gente de la época le atribuyó un especial significado mitológico. La mayor parte de Europa carece de arte rupestre al aire libre. Sin embargo, en la provincia encontramos una concentración bastante alta. Por lo tanto, tenemos una de las zonas de mayor densidad de grabados rupestres de toda Europa. Manuel Santos, acompáñame, por favor. Manuel Santos, benvido. Muchas grazas. Este último dato do vídeo a mí parece alucinante a sorte que temos de ter esta concentración de grabados, dicíamos aí, a maior de Europa. Sí, efectivamente. E aparte hai que dicir que é algo pouco frecuente no conxunto do continente, porque iso hai lugares moi concretos, nos Alpes, en algunhas partes de Escandinavia, no norte do Reino Unido e despois en Galicia. Prácticamente son os únicos lugares onde temos arte rupestre libre que calquera pode visitar, claro. Por que nos fascinan tanto os petroglifos? Pois non estou seguro, pero posiblemente sea debido a que están en lugares moi especiais. Están en sitios onde os nosos antepasados os consideraban sagrados. E os consideraban sagrados seguramente porque consideraban que eran os lugares onde vivían os seus deuses. Entón eran lugares idóneos para asambleas, para reunións, por exemplo, realizar ritos de paso ou establecer, por exemplo, alianzas
cuxos testemunhas eran as propias divinidades. E por eso están en lugares afastados das aldeas, en lugares afastados dos poboados. Non? Son lugares, eu creo, cunha carga especial, non? Do punto de vista simbólico. Non? Claro, entendo que a xente que fai estas rutas estará moi interesada no significado, non? Que teñen estas inscripcións en pedra, que significarán tantas cousas diferentes. Sí, porque depende do momento a que nos refiramos, non? Pero en xeral sí que teñen que ver con ritos, con a súa mitoloxía, e entón isto foi mudando co tempo, non? Pero, bueno, a veces é curioso como moitas veces en estes lugares onde se concentran estes petroglifos acaban aparecendo, por exemplo, unha ermida dedicada a un santo, etcétera, que hai certa continuidade mesmo estos nosos días, non? E non pareza mentira. Pois un simbolismo que a mí pareceme fascinante. Se che parece, Manuel, imos tamén facer un xogo con todos de ver unha destas inscripcións que son como moi famosas, a ver se alguén adiviña aquí entre todos de que petroglifo estamos a falar e, sobre todo, onde está esta famosa inscripción que creo que besades ben, a ver se alguén adiviña de que petroglifo estamos a falar, se alguén o recoñece. Se alguén lle soa, calé. Que estas son preguntas de nota, Manuel? Alguén se lanza? Aquí vemos máis dúbidas. Bueno, pois despexámolas nós. Ti mellor dito, cal é este? Trátase de Laxe dos Carballos, que está en Campo Lameiro, no Parque Arqueolóxico de Campo Lameiro. E un petroglifo moi especial, personalmente para min, non? Por qué? Porque hai uns anos, entre 2004 e 2005, tivemos a oportunidade de facer unha excavación no seu entorno e foi dos primeiros gravados en ser datados por carbono 14. E a verdade que mudou bastante, a raíz desta excavación mudou bastante a nosa visión da arte rupestre. Non? Pero que, ademais, se vos fixades, ten algo moi especial. Non vos chama a atención que foi representado cos dous ollos do mesmo lado. Normalmente só aparece un ollo, non? Porque os herbívoros teñen un ollo a cada lado da cara. Sin embargo, aparecen cos dous ollos. E, ademais, ten como unha, se fixades, unha especie como de sorriso na boca. Eso o que nos está dicindo é que este animal era, en parte, humano. E iso nos pon unha pista do seu posible significado. Casi con toda a probabilidade este a representar o deus dos bosques, o deus céltico dos bosques, Carnunos, que era mitade humano, mitade cervo. O sea que, para min, ten unha carga bastante especial, non? Este grabado. Pois fascinante, interesantísimo todas estas cousas que podemos descubrir facendo estas rutas e redescubrindo este tesouro que temos tan pretiño de nós e do que temos que presumir, sen dúbida. Pois moitísimas grazas por facernos este adianto do que podemos coñecer nestas rutas. Un aplauso para Manuel. Grazas. Bueno, a verdade é que estamos aquí descubrindo pequenos petiscos anaquiños do que podemos descubrir nestas viaxes polo interior da provincia de Pontevedra, pero gustaríamos resumir agora algunhas cousiñas máis que podemos visitar se percorremos a nosa provincia, que de feito podemos ver nesta campaña que salientábamos ao principio, cando volves, que recolle algunhas destas experiencias que están recollidas en microvídeos, que están pendurados nas redes sociais, vídeos como estes. Estamos vendo, por exemplo, esta experiencia en kayak para todos e todas en rutas inclusivas con Ana Vázquez, guía de ecoturismo, un aloxamento máxico, por certo, tamén o Pedomiño, a Quinta de Teanes con Gloria Besada e, por suposto, non podía faltar, aí o estamos vendo, o Magosto, outra cita ineludible para todos os que nos visitan para coñecer o interior desta provincia. Queremos dar as grazas, por certo, a todas as persoas que participaron gustosamente nesta campaña, como dicimos, premiada, que está percorrendo o mundo. Un aplauso moi forte para todos eles. Esta campaña que podemos ver nas redes, e, por certo, aproveitando que nos visita hoxe tamén o director da Axencia de Turismo de Galicia, José Manuel Merelles, quería invitalo tamén a vostede aquí ao escenario. Pido un forte aplauso para comentar tamén a situación que vive o sector. Que tal? Moi boas tardes. Boa tarde, que tal? Bueno, o primeiro, dicíalle tamén antes a diputada, entendo que é emocionante, non, unha xuntanza como esta, pois para homenaxear, para
Sí, a verdad que, en primeiro lugar, quero felicitar a Deputación de Pontevedra e a Rías Baixas por organizar este evento e por poñer en valor esa parte da provincia de Pontevedra quizás menos descoñecida que o interior. Tamén os quero felicitar por eses premios que ten acadado esta campaña e, desde logo, é unha grande satisfacción ver a cantidade de empresarios, de representantes de institucións que están hoxe aquí e que colaboran para que Rías Baixas sexa o destino máis importante de Galicia. Hai que decir que Rías Baixas rexistra casi a mitade de noites que se registraron ano pasado en Galicia. Eso quería preguntarlle agora mesmo, Rías Baixas, que peso específico ten dentro do turismo de Galicia e tamén que está a facer a Xunta para potencialo? Sí, eu cando me achegaba a este acontecemento, os responsables de redes sociais me preguntaban por que volve a xente a Rías Baixas, e eu respostelle porque ten todos os ingredientes que buscan os que nos visitan. Ten natureza, ten gastronomía, ten patrimonio, ten moito que ofrecer en distintos ámbitos, ten interior, ten esa acollida que é fundamental dos galegos e da xente de Pontevedra, e tamén ten unha implicación moi importante de todo o sector. Ten un sector, probablemente o sector turístico máis desenvolvido de Galicia, que contribúe co seu traballo e co apoio das institucións a que este destino sea dos máis importantes de Galicia. A Xunta non pode menos que colaborar, neste caso, coa Diputación de Pontevedra, e todos son bo xeito de facer as cousas, facilidades por todas partes, para que este potencial e esta realidade de que Pontevedra sexa o destino que tira de Galicia, siga sendo. Pois oxalá segue sendo así. José Manuel Merelles, moitísimas grazas por acompañarnos tamén hoxe nesta data tan sinalada. Poiselo dicía, non? Ao final, a fórmula do éxito é o traballo, efectivamente, arduo que facedes todos os que hoxe nos acompañades aquí, de feito, nesta gala. Queremos facer un homenaxe tamén a todas as empresas, os empresarios que forman parte, que conseguiron ao longo de todo este tempo un dos distintivos Sintez, que axuda a tramitar a Deputación de Pontevedra a través de Turismo Rías Baixas. Este ano cúmprense 20 anos deste selo que acredita a calidade e que acredita tamén o traballo de todos os que o fixeron posible. Que tantas empresas teñan este selo, pois é tamén o que explica que a provincia de Pontevedra sexa un dos destinos máis apreciados cada vez máis por todos e todas os que nos visitan. Quisemos resumir nun vídeo que imos ver a continuación este traballo importante que levan facendo todas estas empresas que teñen este selo de calidade ao longo destas últimas décadas. Vémolo. Las siglas SICTEC quieren decir Sistema Integral de Calidad Turística Española en Destinos. Es un programa a nivel nacional desarrollado por la Secretaría de Estado de Turismo. El fin último del programa es la calidad del destino, que los visitantes perciban un destino de calidad desde que llegan hasta que se van. Representamos a 41 ayuntamientos de la provincia de Pontevedra, dentro del destino SICTEC, provincia de Pontevedra, Rías Baixas. Fomos pioneiros neste sistema SICTEC en 2005, que foi precisamente o ano que abrimos o restaurante. O que buscaba era ter unha metodoloxía de traballo para implementar todos os procesos que se necesitan no día a día do restaurante. Cando coñecimos o sistema SICTEC, conectamos rapidamente con el porque tiñamos claro que os nosos servicios tiñan que contar con un sistema de calidade que o avalase. O que nos impulsou a adherirnos foi buscar mellorar día tras día, tanto na propia xestión do museo como tamén no servizo que prestamos. Estos servicios no tenían un apartado donde pudiesen trabajar para mejorar su gestión de calidad. Ahora lo tienen y de forma gratuita además.
Lo que más nos ayudó a distinguirnos con el SICTET y a continuar con él es el seguimiento de los manuales de buenas prácticas, que hay 37 oficios, cada uno de ellos tiene su propio manual. Hay unos sistemas que ayudan mucho a nivel documental para saber lo que tienes que anotar, lo que está arreglado, lo que no. Nosotros hacemos las formaciones, las asesorías y después las evaluamos y las valoramos. En nuestro caso, todos los que enviamos a la Secretaría salen distinguidos. A formación foi clave para a transformación do noso persoal e facernos máis profesionais nese sentido. O que máis nos axudou no inicio penso que foi o sistema de avaliación. Un plan de mantemento actualizado, un plan de limpeza actualizado, cumplir con todas as normas que salen ano tras ano. Esperamos este año llegar a más de 400 servicios turísticos trabajando en el proyecto. Hay mucho interés en conseguir que el destino se observe como un destino de calidad. Pois 20 anos máis tarde, que sigamos tendo e mantendo o distintivo SICTEC, pois quere dicir que ano tras ano melloramos, que ano tras ano cumplimos cos requisitos que nos exixen e que eso repercute directamente na satisfacción dos nosos clientes. Nestes 20 anos, a evolución foi con un paso de xigante. Mejora continua y seguir trabajando en pro del beneficio para el visitante. Hemos sido reconocidos en el año 2022 como mejor destino turístico SICTEC. Podemos presumir de calidad en las Rías Baixas, de empresas que tienen unos estándares muy altos de calidad y de empresas que quieren tenerlos. Bueno, pois hoxe nesta gala tan especial queríamos rendirlle un homenaxe a todas estas empresas que levan ostentando este selo dende fai 20 anos. Chegamos a un momento moi especial desta gala, así que gustaríame que foran subindo a este escenario un dos representantes destas empresas, os que nos acompañen aquí esta noite. Un momento emocionante o que imos a vivir. Vou mencionando en primeiro lugar a estas empresas, as que lle damos, por certo, a noraboa. Elas son a Oficina de Información Turística, Turismo Rías Baixas, Praia de Patos Nigrán. Por certo, todos os representantes destas empresas poden ir subindo este escenario. Hotel Villa Juanita de Ogrove, Praia de Panxón Nigrán, a Oficina de Turismo do Concello de Cambados, Hotel Don Pepe de Pollo, o restaurante, que víamos tamén neste vídeo, de Yayo da Porta, a Oficina de Turismo Casal de Ferreiros do Concello de Pollo, Hotel Cidade Vigo, Hotel Villa de Marín, Hotel Talaso Atlántico de Olla, Hotel Airiños do Mar de Cangas, a Oficina de Turismo tamén do Concello de Cangas, Praia América de Nigrán, Casa Museo Valle Inclán en Vilanova de Arousa, a Oficina de Turismo do Concello do Grove. Todos eles, non sei se hai algún máis representante na sala, un forte aplauso, por favor. Para todos eles, claro que sí, vayan subindo aquí ao escenario. E, por certo, para este momento tan especial, quero convidar tamén a este escenario a deputada Nava Castro, o director da Axencia Galega de Turismo e, por suposto, o presidente da Deputación de Pontevedra. Situádevos, se vos parece, por aquí, e vos en primeiro termo, porque creo que chega o momento... Non sei, faltan persoas? Sí, veña, pois repito outra vez, por se acaso están a tempo de subir este escenario. Hotel Villa Juanita de Ogrove, Praia de Panxón Nigrán, Oficina de Turismo do Concello de Cambados, Hotel Don Pepe de Pollo, Restaurante Yayo da Porta, a Oficina de Turismo Casal de Ferreiros do Concello de Pollo, Hotel Cidade Vigo, Villa de Marín, Hotel Talaso Atlántico de Olla, a Oficina de Turismo do Concello de Cangas,
Praia América de Nigrán, Casa Museo Valle Inclán en Vilanova de Arousa, Oficina de Turismo do Concello do Grove, e creo que sí, non me deixo a ninguén máis. Estamos todos, bueno, pois agora sí, un aplauso por favor para este doce, esta tarta. Un símbolo, sen dúbida, un símbolo que xa leva, está preguntando xa por aquí, da fortaleza deste sector. Como dicimos, un día emocionante, un día de celebración, esta gala que estamos celebrando ademais neste pazo tan fermoso, e a min gustaríame invitarvos pois a soplar simbólicamente as velas desta tarta, pensando tamén todos un desexo para celebrar este momento. Un aplauso. Parabéns e enhoraboa. Agora sí vou vos pedir que hagas o presidente da Deputación de Pontevedra, pois a podedes volver ás vosas mesas. Moitísimas grazas por acompañarnos. Agora sí, co presidente da Deputación de Pontevedra, anfitrión desta tarde noite xa tan emocionante, pois imos achegando ao punto final deste acto. Un aplauso moi forte. Bueno, alcalde de Moraña, anfitrión, amigo Sito, deputada de Turismo Nava, compañeros, compañeiras do Goberno Provincial, director de Turismo de Galicia, delegado territorial da Xunta de Galicia, Agustín, alcaldes, alcaldesas asistentes, concelleiros, concelleiras, parlamentarios, representantes do sector, que se dixo aquí que sodes os máis importantes representantes e membros, embaixadora das Rías Baixas, piragüista, Teri Portela, condutora da gala, amiga Rocío, de máis autoridades, veciños, veciñas, traballadores da Diputación, moi boas tardes a todos e a todas, e benvidos á primeira gala Turismo Rías Baixas que se celebra no interior da provincia. Eu quero comezar a miña intervención con unhas palabras que non son miñas. Impresionante, maravilloso, cheo de tenrura. Tremendo vídeo. Miña terra do meu querer. Desde Buenos Aires deseo fervientemente conocer la tierra de mis abuelos. Hay que ser valiente para hacer un vídeo de las Rías Baixas sin sacar la costa. Enhorabuena. Solamente daros las gracias. Se me han saltado las lágrimas. Eu animo a todos os presentes que primeiro volvan a ver o vídeo central da nosa campaña turística e a continuación pois lean os comentarios que, como estes, fixeron todos os usuarios en base ao impacto que lles foi causando. E tamén van a ver que lles vai a servir para comprobar algo. Que quen visita o interior da provincia tamén visita o seu propio interior. Porque nin o máis indiferente dos espectadores pode evitar a emoción que lle produce ver noutras aldeas a súa propia aldea, noutras paisaxes, a paisaxe da nosa infancia, noutras familias, os recordos da nosa, onde tantos días pasamos. E da emoción pasamos á nostalgia, da nostalgia ao entusiasmo, e do entusiasmo, finalmente, o orgullo de vivir e de ser das Rías Baixas. Por iso que eu esta campaña algo ten que a fai especial. Pois se cadra, porque é a primeira vez que as Rías Baixas se promociona no mundo sen amosar o mar, ao mellor porque o interior nunca foi tan protagonista dunha campaña destas características, ou é que nesta ocasión quixemos dirixirnos tanto aos visitantes como aos anfitrións. Eu non teño a resposta exacta, pero algo ten este vídeo cando conquista premios históricos como o que veu de acadar en Xapón, agora estamos sendo
finalistas en Sudáfrica ou que racha todos os teitos de interaccións en redes sociais, en medios de comunicacións, non só en España, senón fora da península. E aquí, sin forzar nada, sen engadir, amósanos as Rías Baixas realmente como son. Un territorio natural, infinito, singular, un dos lugares máis privilexiados do mundo en todos os sentidos. Un interior que soa as campás que fabrica Chicho en Caldas, que vese como as estrelas que ensina Mónica no Observatorio de Forcarei, que sabe o carneiro do espeto de Moraña, que ule o té de Camelia, que tócase como ese abrazo hospitalario que lle dades o sector a case aos 2 millóns de visitantes que veñen aquí a Rías Baixas cada ano. E é así, e aínda que esta sexa unha noite de tiros largos para os que estamos nesta gala, as Rías Baixas é ese lugar que sempre está investido de gala para recibirnos en cada un dos 61 concellos. E esta é outra das mensaxes que queremos transmitir, das mensaxes que queremos lanzar. Moraña é tan Rías Baixas como Baiona. As Rías Baixas dos Salnés namoran tanto como as Rías Baixas do Deza. A ría é tan nosa como o río. O cocido identifícanos tanto ou incluso máis que a batea. Todos os puntos, sexan do interior ou da costa, pertencen a este destino. Todas as experiencias se poden vivir aquí, todo é posible aquí. E esta é unha lección que non deberíamos esquecer, porque é perfectamente compatible ser o primeiro destino de praia. Isto é algo que lle atribuiu ni máis ni menos que National Geographic como maravillar ao mundo amusando o seu interior. É compatible coidar dun sector crucial como o turismo, 12% do PIB, supón, con garantir a calidade de vida dos veciños. E é compatible reforzar o turismo con blindar a sustentabilidade social e medioambiental das Rías Baixas. E precisamente reforzar as nosas fortalezas é o que estamos facendo. Con máis turismo cultural, recuperamos a Bienal, os nosos festivals baixo a etiqueta de Rías Baixas, tanto musicais como do cine, a recuperación do cine Fraga en Vigo a futuro, con máis turismo deportivo, con esa aposta por grandes eventos, por atraelos á provincia nacionais e internacionais, con máis atracción de turismo estranxeiro. Datos de marzo do 2025, un 9% máis que o mesmo ano do ano anterior, con máis internacionalización, con presencia en feiras como Berlín, Londres, Madrid ou Xapón, con máis actividades en castelos, con máis divulgación da Camelia, con máis enoturismo, con máis produción audiovisuais que se filman aquí na provincia e, por suposto, con máis apoios por parte da Diputación de Pontevedra. Con respecto á última gala que celebramos en Vigo, incrementamos un 8% o orzamento, xa estamos nos 8 millóns de euros, activamos apoios para actividades culturais, eventos deportivos e os servizos nas oficinas da Rede de Turismo Rías Baixas, iniciamos novos programas de termalismo social, como Lecenin Familia, abre o prazo, por certo, o 2 de maio. Un imprescindible para axudar ao sector para desestacionalizar, impulsamos novas formas de atraer turismo activo, como o Camiño do Taberneiro ou as Vías Verdes da provincia, e lanzamos unha nova estrategia, Turismo Rías Baixas 61, donde o que queremos é protexer aquilo que nos fai únicos en cada un, en todos os concellos da provincia. E aí está a clave do futuro, en ser facilitadores do turismo, non un estorbo, en amosar o que non sempre está á vista de todos, en garantir un crecemento con sustentabilidade. E isto sempre da vosa man, dos que garantizades que o turismo sexa o noso mellor escaparate. Máis de 320 establecementos e empresas tedes recoñecida a vosa excelencia a través do selo SICTED, que precisamente
cumpre 20 anos. E aquí, pois, as Rías Baixas é a provincia que máis distintivos SICTEC ten de España. Por iso que estas palabras miñas só poden rematar dun xeito. Grazas. Grazas porque estades mantendo as Rías Baixas nun eslabón moi alto durante tanto tempo. Descubrir un destino pode ser mérito do territorio, pero volver sempre é grazas ao sector que converteu aquela primeira vez en algo único. E tomade de nota por se vos preguntan. A pregunta é: cando volves? As Rías Baixas é un lugar onde unha viaxe irrepetible se pode repetir moitas veces, vindo e volvendo, porque somos únicos. Se me preguntan a min, eu diría que os mellores acompañantes e viaxeiros seríades vós. Grazas por todo e, de verdade, desfrutade desta gala que con tanto cariño fixemos, sobre todo desde o personal de Turismo Rías Baixas, traballadores da Diputación, o que aquí, públicamente, no meu nome e no de Nava, vos dou as gracias por todo o traballo feito, que estades a facer e que vades a seguir realizando. Máis nada, moitas grazas, boa noite. Moitísimas grazas, presidente. Bueno, pois mentres se vai colocando no escenario, pois o artista co que pecharemos esta gala, Héctor Rodríguez, Monte da Pena, membro tamén do grupo musical Ontreira, moi coñecido pola xente nova. Eu quería preguntarvos a vos, os protagonistas, os en realidade deste evento, o sector, o que fai posible, amigo Cesario, moi boas tardes, o que fai posible o éxito, Cesario, que estamos a celebrar aquí, o sector, que é un día de celebración. Bueno, moitas gracias. O éxito é de toda esta xente que está aquí. Sin dúbida son os que nos posicionan ano tras ano. O sector demostrou na pandemia o que pode ser, demostra todos os días. Tivemos unha Semana Santa pasada por auga e supervivimos, e desde logo que sin o sector non se fai absolutamente nada. Eu quero agradecer públicamente pois a diputada Nava Castro e o seu presidente da Diputación, a Luís, por ser valentes, sacar un vídeo do interior, algo que o sector viña reclamando desde fai tempo, coincide no 20 aniversario e desde logo pois parabéns, porque desde logo isto vai axudar moitísimo máis a desestacionalizar toda a xente que ven a Galicia en temporada estival, pois pode coñecer o descoñecido, que é o interior. De feito, eu creo que demos non sobrados motivos nesta viaxe que fixemos por ter todos estes motivos para visitar tamén o interior de Pontevedra e que non sexamos só un destino turístico circunscrito os meses de verán, non? Que era ese reto do que falabas, Cesario. Sí, indudablemente, o que ven a provincia de Pontevedra e o que ven a Galicia pode vir os 365 días do ano. Temos aquí o alcalde de Sanxenxo que reclama esos 365 días do ano. Pero indudablemente a xente que ven a Galicia volve, porque Galicia é calidade e desde logo non hai un sector tan amable como o sector turístico galego. Sen dúbida ninguna, pois moitísimas grazas, Cesario. Bueno, grazas a todos o sector, os que facedes posible este orgullo de ser efectivamente esa provincia que acumula máis selos de calidade deste distintivo turístico. Por certo, recordo que temos fora o fotocall, por se queredes seguir facendo vos fotos deste día tan especial que estamos compartindo un día despois deste apagamento histórico que vivimos, pero afortunadamente un día despois podemos estar todos aquí celebrando. Moitísimas grazas a todos pola asistencia, a disfrutar agora do convite da cena e quedamos agora coa actuación musical de Héctor que xa está preparado no escenario. Un aplauso moi forte para Monte da Pena.
Sen saber onde estou, non atopei ubicación. Lembro cando todo era oscuro. Estaba peor. Ás veces nin son eu, ás veces só hai dor. E souben que era tempo de cambiar algo mellor. Eu voltei caer na merda, de agobiarme cada festa, desbordarme con pensar que como vou sair de esta. Xa non sei que vou facer, se aparente que estou ben. Unha e outra vez. Creo que sei onde estou, voltei a merda como non. O que non sei é se estou peor que antes de voltar a estar mellor. E cando perdo o tempo a pensar se estou ben ou estou mal. E voltei caer na merda, de agobiarme en cada festa, desbordarme con pensar que como vou sair de esta. Xa non sei que vou facer, se aparente que estou ben. Unha e outra vez, pisar na merda, caer na merda, chorar, calmar e voltar a non estar. A ver, quero escoitarvos. Como é? Agora máis rápido. Voltei caer na merda, de agobiarme en cada festa, desbordarme con pensar que como vou sair de esta. Xa non sei que vou facer, se aparente que estou ben. Unha e outra vez. Que tal? Bueno, son Monte da Pena. Estou encantado de estar aquí nesta gala. Agora preciso escoitarvos, pero moito máis que antes, porque estuvo un pouco frouxo isto do ben, mellorable. Vale, esta melodía é moi fácil. Como é? Que faz arrastrándote agora así? Non sei que pretendes facer por mí. Sabes o que xa non te quero a ti. A cousa é tóxica, digo fin. Que faz crendo que volverás comigo. Estar outra vez o meu carón. O tempo sanou todas as feridas. Abre a sería do malo peor. Que queres facer co lume? Foi moito que se apagou. Eu que non me vexo agora. O que pasou xa pasou. Non hai pedra nin gas pero fume. Nin tempo para conseguir e ganas anda menos. Que faz ti escribindo-me as tantas que faz na busca dun amor que deixaches atrás. Agora ves falando en plan fan, en plan tal, pero sei que non vou me arrastrar. Como é? ausencia
foi o meu maior ben. Que queres facer co lume? Foi moito que se apagou. Eu que non me vexo agora. O que pasou xa pasou. Non hai pera nin gas para o fume, nin tempo para cocino, e ganas ainda menos. Que faz ti escribindo as tantas que faz na buscar un amor que deixaches atrás. Agora falando en plan fan, en plan tal, pero sei que non vou me arrastrar. Como é? Que se escoite. Na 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 na. Que pasa arrastrándote ahora sí? No sé qué pretendes hacer por mí. Sabes bien que ya no te quiero a ti. A cosas tan tóxicas y volví. Que pasa arrastrándote ahora sí? No sé qué pretendes hacer por mí. Sabes bien que ya no te quiero a ti. A cosas tan tóxicas y volví. Bueno, imos coa última. Esa vos deixo comer tranquilos. Isto se chama Rutinas sen fin. Creo que entrei na rutina sen fin. Na rutina sen fin, na rutina sen fin. A mesma historia outro día sen ti. Outro día sen ti, outro día sen ti. Acerto o cuarto, listo para sair. Listo para sair, listo para sair. Creo que entrei na rutina sen fin. Na rutina sen fin, na rutina sen fin. Creo que son moitos anos os que levo aquí deitado esperando que o tempo pase. Creo que son moitos anos os que levo aquí sentado esperando que o chove acabe. Nas aguas de café aguado date confinada, amargo ainda que leve moito edulcorante. E no que vou camiñando o sabor se fai moi raro, por iso de non poder ubicarte. Creo que entrei na rutina sen fin. A mesma historia outro día sen ti. Creo que entrei na rutina sen fin. Na rutina sen fin. A mesma historia outro día sen ti. Outro día sen ti, outro día sen ti. Aceito o cuarto, listo para sair. Listo para sair, listo para sair. Creo que entrei na rutina sen fin. Na rutina sen fin, na rutina sen fin. Creo que son moitos días que levo aquí de día pensando que fago aquí. Creo que son moitas noites e moitas horas de coche as que fago sen estar xunto a ti. E aquela máquina tan fría que de todo puido darnos non quentara todavía e se fixo dano. As moedas quedan presas que esa cousa 24 pasan horas, pasan días, pasan meses, pasan anos. Creo que entrei na rutina sen fin. A mesma historia outro día sen ti. Creo que entrei na rutina sen fin. Na rutina sen fin, na rutina sen fin. A mesma historia outro día sen ti. Outro día sen ti, outro día sen ti. Aceito o cuarto, listo para sair. Listo para sair, listo para sair. Creo que entrei na rutina sen fin. Na rutina sen fin, na rutina sen fin. Na rutina sen fin.
Bueno, isto chega ao seu fin. Espero que estedes disfrutando moitísimo o concerto, da comida, por suposto. Somos de a pena. Vale. Sei que estades coas copas na man e todo isto, pero preciso ahora, para este momento final, que vos animedes un pouco e que saltedes un pouquiño, pode ser? Sí o que? Vale, cando chega o momento. Que estáis listos e listas para saltar o qué? Sí. Non se vos ve moi convencidos. A ver qué.